ir a empezar distante. Veña, vai. Empezamos. Vamos a ver, este é o material de partida para elixir as células en división. Os meristemos apicais das raíces da cebola están en continuas divisións. Entonces aquí é relativamente simple obter material. Vamos a cortar poucas, dúas ou tres puntiñas, que é onde está o meristemo, e as poñemos no vidrio de reloxo. Se colocan aquí, nos axudamos de un pincel para sacalas. Aí está unha. Esta raíz leva botando, medrando os últimos 4 ou 5 días. Aquí está outra. E vamos a poñer unha terceira punta. Ben, agora poñemos unhas gotas de orceína, que está aquí, o colorante, é un colorante específico para tinguir cromosomas. Sencillamente poñemos aquí hasta que se mollen ben, e para que penetre ben o colorante, quentamos, sin que ferva, no lume. Dale, que vas a grabar esta. Ben, ahora Vale, ya se encendió. imos quentar lixeiramente, que fumé un pouco, pero sin que chegue a ferver. Cheira acético, porque a orceína leva acético. Supónse que ahora mismo o colorante está penetrando no interior das células. Sí, está aí pero non pasa nada. Apagamos, recollemos co pincel e poñemos enriba do cubre as mostras. E unha vez que están colocadas no cubre, no porta, perdón, lle poñemos unha gota de orceína B. E rompemos ahora as raíces machacando. E aquí temos o tecido, supónse que tinguido. E agora tenemos que observar o microscopio buscando células en división celular. De acordo? Xa está. Ben, agora podemos velo ao microscopio e intentar localizar todas as fases da mitosis. E aparecen a profase, claramente definida pola condensación dos cromosomas. Tamén aparece a metafase, coa placa ecuatorial, onde se sitúan os cromosomas para a súa separación. A anafase, onde xa hai unha emigración deses cromosomas aos polos. E a telofase, onde xa aparecen dúas células claramente divididas. Vamos a ver entonces ahora un conxunto de imágenes tomadas en distintos campos según van aparecendo as fases da mitosis.